Este péndulo eligino porque é un recuerdo que me quedou de meu pai, que xa el o utilizaba antes de morrer. Naqueles tempos era algo que non era habitual de ter, eu non sei el donde se fixo con el e bueno, eu empecei a utilizar porque cando nos viñemos vivir a esta casa aquí non había agua e tíamos que ir por ela un regato. Entonces deume por coller o péndulo e mirar e fixemos o pozo e saleu a auga. Entonces desde aquela, fui mirar a moitos sitios e teño como unha reliquia, ainda que ao mellor o seu valor non é moito, pero para min sentimentalmente é moito o valor que ten. Recordarme moitas cousas de meu pai, que por desgracia e pouco pude disfrutar. Tiña 16 anos e bueno, vive así. Para alguna das fillas estou convencida que algúns deles que quizá o intenten a ver se lles funciona ou non. E gustaríame que o conservaran, por menos que o conservaran. Un día que fun á casa da Fórmula ali de Sosa dos Leños, había unhas monedas ali que tiñan eles a venta que me gustaron. Dime, bueno, pois entonces vamos levar unha. Un día veu meu tío por aquí e dixo, joder, que moneda máis chula tes aí e tal. Dixo, bueno, vouche vender eu un Gemet. Vamos a facer un marco todo arredor, xa verás como che vai gustar. Bueno, non é que me gustara, a mí encantoume. E desde ese momento a moneda vai sempre comigo, vaya onde vaya, nunca queda na casa e teñolle moito aprecio. A mí fai sentir algo especial e collela na man e acordarme de. Dixo, isto fixo meu tío. Hoxe xa non está con nosotros, e iso aínda fai máis o feito de facerse dela. E sinto no pensamento, sinto no corazón que foi feito por el. Se agora mesmo me di, mira, douche 6.000 euros por ela, eu non vendo. Para mí isto ten valor, é un recuerdo para toda a vida. Este é unha colcha de trapos que antiguamente usábanse colchas de trapo. Esta poderá ter 80 anos. E un bon día cheguei á casa de miña nai e encontreina chorando. E pregunteille por que choraba. E díxome que viñeron as cativas e tiraron as colchas de trapo no contenedor. Pois vou buscalas. Eu sempre estaba para recoller o que elas tiraban, porque eu non se me ocurriría nunca tirar as cousas de meus pais. Dixenlle, non se preocupe que eu mesma me vou encargar de darlles salida. Vou facer unhas alpompras. A cando lles veio volveu a chorar. Para min é unha joia de moito valor, de moito cariño, porque o cariño dunha madre non supera naite. É que cada vez que as miro estou vendo a miña mãe chorando. Entonces, sacando o cariño é tanto, ti non te desfaz del porque che costou moito sacrificio para telo e vindo de quen viña, que viña de meus pais, pois ainda sintes máis cariño. E como eles morreron, pero viron-no antes de morrer, o traballo que eu fixo, e choraron de alegría.